eu son artista e, bueno, a miña relación co espacio é porque, bueno, sempre me interesou moito o tema do espacio no sentido de representación, non? Eu digo que son un artista, entón que quero unha cosa que repito así como a menudo, que fago como unha pintura de época, entón non uso pincéis, sino os instrumentos pois que teño, o sea, que son máis contemporáneos, digamos, non? E o espacio me parece algo interesante porque, bueno, é algo que vou a representar, pero que tamén representa a xente que vive nelos, non? O sea que segundo donde vivas te vas a ser representado, non? Por eso, non? O sea, non, bueno, é algo que tiña os habitantes, non? Os habitantes viven nun lugar e cambian o lugar coa súa vivencia, pero tamén ao revés, non? Que igual que unha, non sei. Entonces, bueno, vou falar de 3 proxectos nos que analizo, bueno, que traballei un pouco con ese tema de lugares, o sea, de tempos moi diferentes, non? O primeiro proxecto do que vou a falar é un proxecto que fixen en Vigo, na travesía de Vigo, que é a, bueno, imagino que coñecedes Vigo, é unha das rúas de salida da cidade. E tamén é como hai uns edificios de Corrales que cando entramos na cidade é como a imaxe de Vigo, non? Entonces, bueno, hai esa idea de que feo é Vigo, que fea é a imaxe de Vigo, non? E entonces, claro, a mí sempre ese tipo de... O sea, sempre me cuestiono, ¿no? Que feo, pero que pensará a xente que vive aí, ¿no? O sea, non sei. E feo porque feo, ¿no? Entonces, bueno, pois son uns edificios, non? Que, bueno, que isto é unha imaxe que podemos ver, que nos gustaría limpiar, non? Pero en realidade eso é parte da vida, non? Entonces, bueno, eu fixen un proxecto sobre, en realidade, non tanto o edificio, sino como o lugar onde ese edificio está instalado. Bueno, traigo aquí esta imaxe porque como tamén falamos un pouco de pedagogía, tamén son profesora de ensino secundario e entón quixen traballar sobre o edificio cos alumnos e alumnas, non? E, bueno, isto é como, o sea, digamos que ese traballo educativo non tiña por obxeto chegar a ningunha conclusión, nin solucionar ningún problema, nin nada, simplemente temos isto, que pensades sobre isto? Como... E, bueno, sabedes que bueno, que intentan como utilizar a súa individualidade para facer algo diferente. Non ten máis, é un xogo, non? Simplemente algo lúdico, pero me parece interesante, non? Entonces, bueno, o traballo que fixen no, bueno, nos alrededores, o sea, no terreno que está ao redor dese edificio foi facer bueno, este é como unha especie de mapa do lugar, vale? Entonces, a imaxe esta grande que tedes aí, eu o que fixen foi facer unha fotografía dos maceteros que había no centro da cidade, que, bueno, coincidiu nun momento no que fixeron como unha reforma en Vigo, Corina Porro, e puso todas esas, bueno, jardineras de pedra e tal, entonces convertín esa jardinera en un banco de madeira, vale? Entón, no sobre dese banco puxen esa fotografía e ese banco o coloquei en ese solar que está detrás dos edificios. Claro, como en realidade podía ser como unha jardinera, pero sin flores, non? As flores convertidas en fotografía. Pero ao mesmo tempo ese banco tiña como unhas asas, é dicir, que se podía mover. E ese movimento, ese deixar ali esa peza, que a xente fora, si quisera, non? Collendo esa peza, movendo e tal, pois me servía como para elaborar ese mapa, non? Porque eu sempre penso que os lugares, o sea, ti vas a un lugar e ves algo, e o mellor o mediodía ves unha cousa, pola noite ves outra, pola mañán ves outra. En realidade hai como sempre me preocupan esas outras capas do lugar que non vemos, non? Ou que igual existen, pero que non son tan visibles porque non se acomodan o que queremos representar desos lugares, non? Entonces, bueno, como vedes, pois ese banco foi movéndose por moitos lugares, a xente me veía que iba a facer fotografías e se acercaban a falar comigo e, bueno, pois digamos que se foi, bueno, aquí tedes digamos, a jardinera da que saquei como a maqueta, digamos, non? Bueno, fixen dous bancos diferentes,
porque digamos que o solar ten como dúas partes diferentes e iba un en cada parte. E, bueno, digamos que gracias a ese discurrir do elemento, pois, puden coñecer máis o lugar, non? Ou puden saber un pouco, pois, que dinámicas había, que preocupacións, e entonces, claro, digamos que o feo do edificio ten máis que ver bueno, pois igual que ese solar non estaba adecuado, o sea, con moitas máis cousas, non? Que igual resumimos facilmente con isto é feo e deixamos de preocuparnos, non? E unha cousa que me pareceu moi interesante é que os veciños entenderon perfectamente que significaba ese banco. O sea, eles no banco veron perfectamente as jardineras do centro da cidade, o sea, sabían o que eran, algúns deles estuveran traballando para montar o sea, para decentar, digamos, o centro da cidade e eran críticos con canto se gastaba en eso e que, bueno, pois no seu espacio a única actuación que se fixera fora a que fixo Carrefour porque se colocou enfrente e entonces eles me decían destrozaron unhas escaleiras que había aquí debaixo. Asfaltaron algo, pero destrozaron a nosa dinámica, non? Bueno, este outro proxecto que fixen, bueno, para a Musac no 12 é un proxecto sobre, bueno, a Sabero, que é un pueblo que está moi cerca de León e que era, bueno, foi un pueblo mineiro que creceu pois pois eso, bueno, con todo o tema da minería que estuvo en auxe, claro, cando isto acabou, pois digamos que quedou como un pouco como unha ruína, non? E, bueno, a idea un pouco era que ese pobo se podía convertir, o sea, como que poder aproveitar a idea do turismo como para volver que ese pobo volver a ter vida, non? Entonces, bueno, se fixo como un museo da minería e entonces, bueno, me parecía que era como un tema interesante que fala de ese lugar concreto, non? Bueno, todos os edificios e todos os elementos que quedan industriais, non? Cando esa industria desaparece, que se pode facer con ese lugar, non? E durante un tempo hubo esa idea de que o turismo, non? Podía como salvar todo, non? Entonces, bueno, pois a idea foi un pouco pois intentar falar tamén dese lugar e, bueno, ver como se podía representar ese lugar, non? E, bueno, o proxecto que fixen era intentar facer como un diálogo entre o Musac, que é un centro de arte, non? Digamos que é un tipo de turismo que está ligado á arte e dialogar tamén co Museo da Siderurxia e da Minería que había en Sabero, non? Entón, digamos que en Sabero o que facían era como un pouco contar a historia industrial bueno, en términos como bueno, pois isto foi moi grande, non? Contar todas as luces, non? Do lugar. Estou moi cerca igual. Sí. Entonces, a idea era en Musac facer como un diálogo con esa historia, pero intentar incorporar outras voces que tamén estaban presentes bueno, en todo o traballo da minería, porque non só eran os mineiros, pero tamén estaban as mulleres que traballaban, os inmigrantes que chegaron, e entonces, bueno, a peza que realicei foi esta maqueta con un audio no que se iban recollendo bueno, todas esas historias e logo un espacio de traballo no que se usou ese espacio do museo para ir facendo como unha revista que se chama Castillete, que facía era copiar un pouco os métodos da revista que tiña a propia empresa, non? A revista da empresa que, bueno, que tamén se chamaba Castillete, en a que íbamos aí como elaborando todos esos temas, non? O sea, uns anos despois de que a empresa cerrara. E,
o audio estaba composto de todas esas voces. Non sei, este collage un pouco representa ese audio. O collage son esas moitas voces que se van xuntando e que van formando esa voz común que en realidade é a historia, non? Como moitas veces a historia realmente está formada por diferentes voces, diferentes lugares, que o mellor a veces non se sabe o contexto de onde veñen esas voces e que ao final esa voz polifónica, non, se convirte en historia, non? Entonces, bueno, a idea era un pouco incorporar esas outras voces á historia, non? E aquí temos todas as revistas de Castillete que no fondo é como unha representación da historia do lugar, non? E, bueno, e por último, un proxecto, bueno, un pouco máis recente, do 15, que tamén ten que ver con como entendemos os lugares, como, non? Como se entende a xente que vive neles, non? E, bueno, é un proxecto que se chama Vida Urbana, lo que escriben los niños, e é un proxecto realizado a partir do documental de Buñuel, de Las Urdes Tierra sin pan. Bueno, porque realmente, o sea, xente que vive nas Urdes pois non ten moi bo recordo do documental, igual é unha historia que xa coñecedes, non? Pero porque digamos que moita xente actuou para o documental, non? O sea, que é un falso documental, moitas cousas están representadas. E, bueno, pois claro, eles, en realidad, a xente cando estaba, o sea, cando actuou ou se deixou gravar, claro, non tiña idea de como iba a ser, o sea, do final non? De como iba a ser a película, non? Entonces, claro, se senten non ben representados, non? Na película. Por outra parte, o sea, me parece un tema interesante porque por outra parte a película tamén serviu como, o sea, justamente por esa dramatización, non? E por esa exageración, pois tamén serviu para conseguir certas cousas, non? Pero tamén un pouco a costa de bueno, de ser fieis, non? Á realidade, pero bueno, claro, que significa ser fieis á realidade, non? É complexo, non? Entonces me parecía interesante, como eu como artista tampouco teño que, o sea, creo que o meu traballo é facer preguntas, abrir cuestións, non resolver, o sea, non teño non teño que facer algo que funcione, non? Para min un traballo artístico que funciona é aquel que abre a preguntarse, non a solucionar, non? Eso. Comparado cos arquitectos, teño moita sorte non ter esa dificultade, non? Entonces, bueno, tamén digo, bueno, vou intentar como podo acercarme a esa realidade, non? Entón, coa investigación topei unha realidade moi interesante que ao mesmo tempo que Buñuel estaba grabando ese documental, había un par de maestros que estaban traballando cos nenos das mismas zonas con unha metodoloxía que se chama Freinet, que é unha metodoloxía pedagóxica que é moi, bueno, neses momentos da República había varias escolas que traballaban con ela, que eran moi, bueno, era do millor, non? Entonces, os propios rapaces o que facían era facer os seus libros, vale? Eles teñan como unha pequena imprenta, facían os debuxos, iban compoñendo as letras, facían como uns textos, esos libros se compartían pois con nenos de Barcelona, porque sobre todo na zona na zona dos Pirineos era onde, bueno, este método estaba máis desenrolado. En realidade, entre Buñuel e o método Freinet había un nexo común que, o sea, non sei a ciencia cierta si realmente se coñecían, pero bueno, unha das persoas que máis traballou co método Freinet era Acín, e Acín foi quen pagou o documental de Buñuel, porque, bueno, el dixo, bueno, si me toca a lotería, te pago el documental. E lle tocou a lotería e lle pagou o documental. Entonces, eu creo que, o sea, seguramente que os mestres e Buñuel se coñecían, inda que eso xa non o podo decir seguro, pero a fin sí seguro, non? Entonces, esta aquí tedes unhas imaxes do documental de Buñuel, bueno, da película de Buñuel, cando el chega á escola,
E ao lado tedes, bueno, hai unha fotografía que fixen de unha das escolas, das ruínas que quedan da escola, e abaixo tedes unha desas páxinas de esos libros que fixeron os nenos, non? E, bueno, que é precioso, non? Entonces, bueno, estos son imaxes das zonas das escolas hoxe en día e tal. Entón, eu o que fixen foi facer como un diálogo, non? Un diálogo entre Buñuel e esos nenos que, bueno, os documentos que me chegaron dos nenos. Non teño documentos, o sea, non teño os libros orixinais, pero sí fotografías e tal, non? E entonces o traballo que fixen foi coller os textos de Buñuel, imprimilos en offset, o sea, impresos no papel, non deixa marca, e sobre ese papel imprimir con tipografía, tal e como fixeron os rapaces, as palabras dos nenos, non? E, bueno, primeiro os dous textos, e logo reproducen algunha das imaxes e pusen a imaxe ao lado, non? E entonces, bueno, non teño aquí os textos, pero digamos que ese lugar, as Urdes, en ese momento, cal é a realidade das Urdes? O sea, os textos que, o sea, o texto de Buñuel que decía: entramos en unha escuela de las Urdes, estos niños que non comen, o sea, ahora non me sei o texto exactamente, non? Pero se lles enseña o mesmo que outros, o sea, como dicindo un coñecemento que non ten valor porque non poden comer, non? E logo os nenos ao mesmo tempo lle responden, pois falan de todas as cousas que se poden comer, que poden coller nos árbores, o sea, os rapaces non están dicindo nos vivimos fenomenal, pero están representando o lugar dende a súa vivencia, non? Entonces, cal é a realidade? Pois así, aí no medio pode estar esa realidade, non? E, bueno, é un pouco, estes son os documentos. E logo, uns anos máis tarde, me chamaron para facer un proxecto tamén, bueno, en Cáceres. Entón, bueno, como podíamos traballar pola zona, pois eu dixen, vale, pois vamos a volver ás Urdes con estos nenos de 8 anos que, bueno, vamos a darlle este traballo, o sea, o meu traballo, non solo o traballo de Buñuel, sino tamén o traballo de esos rapaces dos anos 30 que estaban facendo esos libros. Vamos a falar con eles e facer entre nós pois outro libro en resposta, non, a eso. E, bueno, pois nada, fixemos un traballo e eles, claro, moitos deles non tiñan ni idea quen era Buñuel, moitos sí que coñecían esa historia negra do documental e, bueno, non tantos coñecían a historia de esos nenos que fixeran os libros de Freinet. Entre todos, pois nada, volvemos bueno, fixemos como un taller de buso e ao mesmo tempo dando resposta a esa idea de que as Urdes, non? En ese lugar, aí entre esos dous discursos. Carme Nogueira, que é artista recoñecida, artista plástica, que supoño que todos coñeceréis ben, formada en Belas Artes en Salamanca, doutorada aquí na Coruña e con unha amplísima obra, por certo recollida nunha páxina web máis que recomendable, é unha páxina moi rica en datos, en imaxes, no que se pode facer un repaso de toda a súa obra, na que Carme explora os límites disciplinares entre o mundo da plástica, da videocreación, da acción e, sobre todo, da arquitectura, do urbanismo, constantemente co asunto dos espazos habitados como tema fundamental, non tanto físico, sino tamén experiencial, documental, como proceso en cambio ao longo do tempo. Bueno, logo teremos o prazer de escoitala e a partir de certas obras, Carmen sumará a esta reflexión.